Os maiores e os pequenos do Grove mergulláronse de cheo nun obradoiro onde estes que ven o xabón son os protagonistas. O proceso de elaboración e o de toda a vida, con mimo e paciencia, cos ingredientes de sempre e coa técnica tradicional. Pódese facer o baño María ou pódese facer en frío. En frío tardas máis porque tens que remover moito máis tempo. E pois en quente baño María xa porque xa tes a mesma temperatura, senón dasne, tamén pode ser cun pau, con batidora, iso depende da presa que teñas ou do tempo que queras emplear. En unha vila como o Grove, onde a tradición dos xabóns ven de lonxe, para moitos dos maiores supuxo lembrar algunhas das súas vivencias de cando eran cativos, experiencias e mesmo historias de familia que agora puideron compartir cos seus netos. A experiencia pois foi moi boa, recordando os tempos dos nosos antepasados que se facían toda a clase de xabóns e todas as cousas na casa. Cos pequenos xa de volta na escola, tras as vacacións do Nadal, un grupo de adultas que participaron no obradoiro aproveitaba hoxe para dar os últimos retoques ao traballo destes días, unha actividade que serviu para adquirir novos coñecementos, pero tamén para compartir tempo de lecer. Eso foi o mellor de todo, non o feito de facer xabón en sí, sino ver como a abuela lle axuda a neta a facer, a neta lle pregunta a abuela canto botamos. Ao fin e ao cabo, iso é máis bonito, que ves que o de menos non é facer xabón nin nada deso, é que a xente este xunta e pasándose ben entre sí. E que esa é a finalidade do proxecto Tecendo Lazos da Deputación no que se marca este obradoiro. A edición de 2017 deste programa de actividades interxeracionais rematará esta semana vendo cumpridos os seus obxectivos. Os avós e avoas, por desgracia en este momento, teñen máis obrigacións que devocións, é dicir, a levar os nenos a colexios, a facerlles a comida, pero nunca teñen ese tempo de poder estar con rapaces, non, e dedicarlles ese tempo de lecer e de aprender uns con outros, non? Pois este Tecendo Lazos é ese, é iso, non é facer obradoiro, sempre o digo. O Tecendo Lazos prolongouse nesta edición durante 4 meses con moitas das súas actividades concentradas neste Nadal. De na Deputación agardan que para a vindeira edición se poidan organizar máis iniciativas máis espalladas ao longo do calendario, porque calquera momento é bo para unir xeracións e aprender xuntos.